Moitas grazas a Marcos Vázquez Marei, produtor ecolóxico dende hai 24 anos. Marcos, grazas por agasallarnos con esta maravillosa interpretación do himno de Europa. O himno da alegría de Beethoven, inspirado no poema de Schiller, que entre os seus versos dicía: todos os seres beben da alegría do seu abrasador da natureza. Ela dá nos bicos, viño e un fiel amigo ata a morte. Que mellor presentación que esta, non? Moi bons días a todas as autoridades presentes, aos amigos, amigas, especialmente a todas as persoas vencelladas directamente coa agricultura ecolóxica de Galicia, e xa que logo, co Creaga, porque é elas a quen hai que felicitar de xeito singular por esta sorte de bodas de prata. Manter un rumbo inequívoco de cote durante 25 anos supón atravesar Marusías, manter o temón firme entre a néboa máis espesa, pero tamén gozar da bonanza dunha xeitura farturenta, premio da amable sementeira. Que é mellor para subliñar esta benvida que o noso anfitrión e representante da hospitalidade desta rica comarca da Ulloa que o señor alcalde de Palas de Rei, don Pablo José Taboada. Moitas gracias, buenos días a todos, Consello Regulador, o seu presidente moi especialmente, Francisco, conselleiro do Medio Rural, conselleira de Medio Ambiente, conselleira de Pesca, presidenta da Diputación, diputados, alcaldes, o señor delegado, compañeiros da corporación, membros do Consello Regulador. A verdade que 25 anos xa, dice fácil, pero son 25 anos, non sei cantos miles de hectáreas están producindo hoxe na agricultura ecolóxica e máis de 1.500 asociados. Darles as gracias en nombre do Concello de Palas de Rei, felicitar tamén aos propietarios da casa e anfitrións Suso e María. Gracias a todos por estar hoxe aquí. Esperemos que o día acompaña, que pasemos unha tarde agradable, unha mañá tamén, a disfrutar do noso pobo de Palas de Rei. Moitas gracias. Mágoa non lembrar de quen era esta frase. Hai que facer polo presente para no futuro estar orgullosos do noso pasado. Desa tarefa diaria, de presente, poden falar os números como concreción do traballo realizado. Ten a palabra unha persoa que eu creo que está profundamente orgulloso destes números, o presidente do Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, don Francisco López Valladares. Bos días a todos. Primeiro quero agradecer a todos a presencia por acompañarnos neste 25 aniversario do CREAGA e, ademais, a celebración do Día Europeo da Agricultura Ecolóxica. Quixera agradecerlle ao señor alcalde a atención que ten co Consello Regulador, posto que o 20 aniversario xa se nos prestou para facelo na Graxa de Arqueixal, e recordo as palabras del na súa intervención ali, que me decía que non tardésemos outros 20 anos en vir a Palas de Rei. Alcalde, 5 anos e volvemos a estar en Palas de Rei. Moitas gracias por acollernos aquí. Agradecer tamén ao presidente da Diputación de Lugo por acompañarnos aquí neste 25 aniversario, e a conselleira doña Rosa Quintana, porque xa moitos anos que leva peleando aquí ao noso lado coa agricultura ecolóxica, a conselleira tamén de Medio Ambiente e Vivenda, doña Ángeles Vázquez tamén, moitas gracias por acompañarnos, e o noso conselleiro don José, porque tamén que sei que lle foi un pouco complicado poder acompañarnos hoy, pero fixo todo o posible por estar aquí con nós. Moitas gracias. Estes días, que andábamos coa preparación do acto, se me veu a memoria un viaxe que facía hacia Monforte, un tal día como fai 23 anos, que a miña muller e eu decidimos rellenar o cuestionario e escribirnos na agricultura ecolóxica. Recordo perfectamente, e vou contar a verdade tamén, non conocíamos nada en Monforte. Chegamos a Monforte e nos foi moi difícil atopar o sitio do Consello Regulador. Hoy tes o Google e lle metes onde queres ir e te leva a porta, pero daquela había que preguntar. Nos preguntaban por todo Monforte e lle sonaba rarísimo, dicían que era eso, que era, nos preguntábamos a agricultura ecolóxica, de eso aquí non vos hai. Está que ao final tuvemos que chamar e saliu unha persona do CREAGA un pouco máis ali abaixo. Estaba o CREAGA daquela no torreón da cárcel, ali no barrio Xuteo, ali en Monforte,
pero como digo, a xente descoñecía o que era daquela agricultura ecolóxica. Despois destes 25 anos, foi unha gran porcentaxe, aunque non seña consumidor de produtos ecolóxicos, sí que sabe distinguir o que é a agricultura ecolóxica. Entonces, agora me gustaría facer xa que nombrei antes ao alcalde no 20 aniversario en Palas, a conselleira de Mar que non pudera asistir, pero estaba a súa directora Mercedes, e cando falamos dos datos daquela de Mar, pois me dixo: ai, presidente, que datos máis pobres, isto hai que facer un esforzo e hai que subilos. E bueno, a miña contestación, pois se fará todo o posible, coa vosa axuda, pois vexamos onde somos capaces de chegar. Xusto naquele momento había 37 operadores escritos naquela no Consello na acuicultura e un volumen de negocio de 6,8 millóns de euros, que eran datos da memoria de 2016. A día de hoy, na memoria do 21, pasouse a 143 operadores escritos e 21 millón de euros de facturación no ano 2021, representando xa o 20% do total da agricultura ecolóxica, que é un dato que me parece moi importante, o peso xa que ten en todo o volumen de negocio da agricultura ecolóxica. Entonces, por isto, de novo, pois, darlle as gracias, conselleira, a sempre que lle fixemos a chamada tuvo ben de recibirnos e polo menos escoitarnos, aunque todo non puidéramos haber realizado, pois unha gran parte, pois sí que a realizamos. E dese 20 aniversario, pois tamén lembro outra anécdota da conselleira de Ángelos Vázquez, que temos aí quedamos unha cuenta pendiente, pois creo que hoy é o día de que as usanemos. Non se asuste, porque sempre que a visitaba era por pedirlle cartos e eu non quero pedir cartos. Espero que, pois, ao mellor darlle unha alegría. Lembro que o día do 20 aniversario dixo que lle tiña que poñer deberes ao novo presidente. Non sei se o recorda. E me dixo que nos próximos 10 anos había que alcanzar os 100 millóns de euros e as 40.000 hectáreas. Acórdase deso, sí. Bueno, pois hoy, non sei se nos poñeron por aí o cuadro. Sí, xa está. Pois ben, nese mismo senso, na presentación do plan estratégico que fixéramos en Abadín, o presidente da Xunta en aquel entonces, Alberto Núñez Feijóo, nos pedía que tiñamos que crecer un 20% nos próximos 4 anos. Entonces, a xunio do 2022 contamos con máis de 45.000 hectáreas certificadas en producción ecolóxica e pechamos o ano 2021 con 113 millóns de euros de produto polo que eran, e os operadores escritos me daron un 61%. Datos que lles reflexamos aí na pantalla. Entonces, conselleira, creo que podemos dar a misión por cumplida. Pero bueno, seguindo esta línea, pois hai que sublinhar tamén que estes datos pois son gracias ao conselleiro don José, porque o ano pasado, despois de pedirlo reiteradamente, pois abriu as axudas á agricultura ecolóxica, e creo que foi unha sorpresa tanto para a CREA como para a consellería. Naide contaba co que se nos veu encima, porque unhas preto de unhas 13.000 hectáreas escritas e casi 200 operadores máis. E non os meses, porque foi unha avalancha, porque incluso pois no CREA nos costou poder asistir a todas esas auditorías que houve que coller personal e formalo para iso. Entonces, conselleiro, fágase partícipe tamén destes datos que aquí temos, porque vostede tuvo moito que ver nestes últimos anos. Pero isto é como o conto de nunca acabar. Claro, porque agora, según o que dice Europa, conselleiro, pois temos outros deberes. Porque a Axenda 2030 pois dice que po 2030 a superficie agraria útil, o 25% da superficie agraria útil
dos membros do Estado de Europa teñen que estar certificadas en ecolóxico. Creo que usted sabe que estamos longe desa cantidade, entonces nos queda un camiño que temos que percorrer, e aquí pois eu chamaría a todos os estamentos logo a que hai que arrimar o ombro si queremos mellorar ou acercarnos polo menos a esa cantidade, porque a día de hoy estamos bastante lexos. Creo que sabemos como facelo, temos que ter vontade de facelo e aproveitar hoy que teño aquí a tres conselleiros que é un milagro poder falar os tres xuntos. Sempre hai que falar un por un, pois propoñerlles que nos sentemos nunha mesa e vexamos onde queremos chegar e como queremos chegar e que ferramentas temos para poder chegar a ese objetivo. Entón eu creo que vai ser fácil entendernos, creo que todos perseguimos un mismo objetivo, que é que a agricultura ecolóxica crezca, e non será fácil chegar ao acordo. Estes 25 anos, este 25 aniversario é especial por unha organización esta tan necesaria para a sociedade, cumplindo 25 anos e gozando de tan boa saúde, polos números que antes vos presentei. É un feito de que debemos estar orgullosos todos e pois moi agradecidos. Sin embargo, non podemos deixar por alto que esta labor non foi fruto da casualidade. Por iso, quixera expresar o meu agradecemento aos anteriores presidentes do CRAEGA, aos vicepresidentes do CRAEGA, aos equipos de goberno do CRAEGA, ás institucións por prestar axuda ao CRAEGA para poder chegar a estes números, e como non tamén aos operadores e especialmente o equipo humano que conforma os traballadores do CRAEGA, porque sin eles isto tampouco houbera sido posible. Pois ben, nestes 25 anos as cousas mudaron sustancialmente e o Parlamento e o Consello da Comisión Europea veñen de proclamar en marzo do ano 2021 que o Día da Agricultura Ecolóxica da Unión Europea se conmemorará anualmente cada 23 de setembro. Por iso lles dicía cando empezamos que o día non foi posto ao azar, pois quixemos facer, digamos, un 2x1 as dúas celebracións neste día, porque me imagino que hoy que en toda Europa destas celebracións pois habrá moitas, ao ser o Día da Agricultura Ecolóxica. Celebramos entonces todos xuntos este 25 aniversario como se merece e, por suposto, celebremos a proclamación do Día da Agricultura Ecolóxica da Unión Europea un 23 de setembro para dar a coñecer ao mellor do noso traballo, promover o papel clave que xoga a transición para os sistemas de alimentarios sostibles e aproveitar a gran oportunidade que significa facer un 23 de setembro todos os días. Agradecerlles de novo a vosa presencia e que disfruten moito deste acto que preparamos con todo o cariño e ao final esperemos que saia todo como tiñamos pensado. Moitas gracias a todos. É o caso de quen foi profesor de Tecnoloxía Agraria na Escola de Capacitación Agraria de Monforte de Lemos, alcalde deste concello e presidente da Deputación Provincial de Lugo, provincia que aporta ademais unha boa parte dos membros do CREAGA. Con todos nós, don José Tomé Roca. Bueno, pues bons días a todos e a todas, señor alcalde de Palas de Rei, conselleiros de Medio Rural, de Mar e de Medio Ambiente. Vou a veces a Portugal, pues ali non lle chaman medio ambiente, chamanlle do ambiente. Non andan con mitades, andan co ambiente inteiro, non? Bueno, pois saudar tamén o presidente do Consello Regulador, por suposto a todos os membros, os diputados provinciais e diputados autonómicos que están por aquí, o delegado da Xunta, bueno, todos os cargos públicos, para non olvidarme de ningún. Señoras e señores, bons días a todos. Eu quero, pois, empezar felicitando ao Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica pola súa trayectoria, polo bo traballo que desenvolveu ao longo destes 25 anos, desde que se creou, cando efectivamente, cando naceu, pois, ao mellor non apostaba moita xente por ele, non? Iso foi unha verdade. E un traballo que eu coñezo
creo que bastante ben, porque a súa sede está na provincia de Lugo, concretamente está no concello de Monforte, unha mostra de que somos, entre comillas, unha potencia dentro do mundo da agricultura ecolóxica. A provincia de Lugo é a provincia que ten máis produción en ecolóxico. E as cifras resumen ao longo deste camiño percorrido neste cuarto século, dende o ano 98, pois que a facturación dos produtos, como ben dicía o presidente, dos produtos en ecolóxico, ata aquelas apenas chegaba aos 20 millóns das antiguas pesetas cando se empezou, uns 120.000 euros de hoxe, por tanto é unha cousa moi pequeniña, acababa de nacer, e os datos que deu agora aquí o presidente debe ser actualizados a día de hoxe, porque na memoria que tedes publicada do ano 20 falábase de que este ano había chegado, no ano 20, a 108 millóns de euros de facturación. Por tanto, lógicamente, ao ter as cifras actualizadas, tedes 112, se non mal non recordo, acabo de ver agora no que acaba de expoñer o presidente. Por tanto, é un crecemento impresionante. Non fai falta valoralo porque se valora por si solo. E nesta andaina, a provincia de Lugo camiñou sempre á vanguarda, tanto na extensión dedicada aos cultivos en ecolóxico como na facturación obtida deses primeiros produtos. E na actualidade seguimos sendo máis da metade, antes comentábamos, antes de empezar, decía o presidente, bueno, xa pouco máis da metade somos a provincia de Lugo, pero home, se de 4 partes, 2 son, non, si, a mitade, máis da mitade da provincia de Lugo, quer dicir que é unha provincia relevante dentro do que é o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica, desas 45.510 hectáreas que tedes certificadas en ecolóxico. E a nosa provincia tamén conta con case a metade das terras arables, co 75% dos pastos permanentes e co 70% dos cultivos permanentes. E somos tamén a provincia de maior número de operadores registrados, se mal non teño os datos, posiblemente agora tedes algo máis actualizado, pero do total de 369, dos casos 218 dedicaban á produción animal e 151 á agricultura. Todo isto tradúcese en que Lugo é a provincia que lidera a día de hoxe a facturación ecolóxica, con máis, posiblemente hoxe sea máis, pero na memoria do ano 20 falaba de 35 millóns de euros facturados na provincia de Lugo. Dende logo, o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia representa un activo fundamental na evolución extraordinaria dun sector que sigue medrando e que cada vez ten máis demanda, afortunadamente. Quizá a sensibilidade das persoas hoxe para comer sano fai que isto crezca dun xeito exponencial e vai a seguir crecendo, ten moito campo para poder seguir medrando. E a labor do CRAEGA foi, estou seguro que vai a seguir sendo, debe seguir sendo un elemento clave no futuro do rural, porque aposta pola innovación, favorece a tan necesaria ordenación do territorio e combina o desenvolvemento económico con o cuidado do medio ambiente. A produción ecolóxica diversifica o noso sector primario e dalle un alto valor engadido, consolidando desta forma como un factor de desenvolvemento económico que contribuye a xerar emprego e a fixar población que tanto necesitamos no rural. Innovación, ordenación do territorio, desenvolvemento sostible e eso significa o impulso do sector primario. Sin eso, o sector primario non irá ben. E, por eso, pois supoño que dentro da Diputación tamén dirán as cousas que fan, perdón, desde a Xunta dirán as cousas que fan, pois nós, humildemente, desde a Diputación de Lugo, pois tratamos ou traballamos de maneira transversal en todos estes aspectos, como digo, que resulta clave para manter o noso rural vivo. E, por suposto, traballamos para acercar os servicios públicos aos veciños e ás veciñas do rural. Se non temos servicios públicos no rural, o rural morre. Por tanto, é fundamental ter en conta isto. E calquer proxecto de emprendemento, por ben deseñado que estea o seu plan de negocio, pode estar moi ben feito, pero non pode arraigarse ali se non ten garantida unha serie de servicios básicos como a sanidade, a educación, a atención ás persoas maiores. Porque as persoas que viven no rural deben estar nas súas raíces, non desarraigarse precisamente.
Promovemos que sexan os produtos, por moitos sellos ecológicos que acumulen, non poderán competir no mercado se non chega a internet a explotación. Estou comentado co presidente moitas veces, se a telefonía móvil queda a marxe do 5G, das novas redes de alta velocidade, isto tendrá moitas máis dificultades. Por iso, tratamos dentro da Diputación de facer ese esforzo o máximo posible, tendo en conta os recursos económicos limitados, moi limitados dos que dispoñemos para acercar eses servicios públicos ao rural. E así destinamos un 20% do orzamento aos concellos para dotarlos de máis e mellores servicios según estimen os seus alcaldes, que son os que deciden libremente que é o que queren facer con ese diñeiro. O CRAEGA e os produtos ecolóxicos demostran cada día que temos ese rural vivo aínda, que o temos dinámico, que está cheo de proxectos, e por tanto as administracións públicas debemos apoiar esas iniciativas e complementalas con oferta de servicios públicos e de infraestructuras á altura das necesidades que necesita o noso rural, guiados non por criterios economicistas de corto plazo, sino por criterios de rentabilidade social e orientados a garantir o futuro do noso territorio e da xente que vive nese territorio. E remato xa felicitando de novo o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, a súa dirección, e como el mismo decía, tamén os anteriores, porque nos levaron hasta aquí entre todos, aos seus membros, por suposto encabezados polo presidente, e a todas as persoas e entidades que contribúen ao seu funcionamento, tanto privadas como públicas, administracións públicas. E desexo que sigan, desde logo, pola boa senda e que cumpran os retos que teñen fixados para os vindeiros anos, que estou convencido que continuarán polo éxito. Moitísimas gracias e seguir traballando. Acábame de dicir un da Arousa que na súa terra o terceiro aviso son 100 copias. CRAEGA, perdón polo lapsus lingua. Son teño que facer 100 copias para mí. Dese que pesa tanto a agricultura como a ecoloxía e agricultura, non? De alguma maneira había que sair do apuro. Tradición e innovación, dous termos que hoxe semellan consubstanciais ao falar de agro e ecoloxía. O coñecemento do herdado, imaginación, creatividade e o apoio imprescindible da ciencia son a mellor ventá para abrir a ollada a novos mundos dentro do noso mundo. De innovación, do mundo do mar e do rural, dende o punto de vista científico e académico, é profunda coñecedora a conselleira do mar, dona Rosa Quintana Carballo. Gracias ao presentador por esta presentación que fai da miña persoa e desa aclaración de agricultura ecolóxica e todo xunto. Bueno, amigas e amigos, moi bons días. Parabéns. Parabéns a todo o equipo que forma parte do CRAEGA, ao seu presidente, os que está hoxe e tamén os que estuveron no pasado, e a todo o seu equipo directivo por permitirnos celebrar hoxe con vos esta data tan sinalada do 25 aniversario. Un aniversario no que celebramos o voso compromiso. Non hai nada máis que estar un pouquiño atentos aos datos que nos aportou o presidente para ver que tendes un compromiso ca nosa terra e co noso mar, un compromiso con Galicia, unha Galicia máis verde e máis azul gracias ao voso labor constante. Esa labor por apostar pola produción de alimentos de máxima calidade a través de procesos productivos sostibles, e algo que estou segura que poñerá en valor a miña compañeira de Medio Ambiente, por facer da nosa despensa un garante de respeto ao medio ambiente. A vosa andaina comenzaba lá polos anos 90 e estou segura, e o coñezo de primeira persona, que non foi fácil, non foi nada fácil chegar hasta os nosos días, pero estou convencida tamén que para todos mereceu a pena. Mereceu a pena para vos, pero tamén e dunha maneira moi especialmente para nós, os consumidores. Foi unha andaina conxunta de país, pero hoxe estades cuando máis acompañados ca nunca. Os nosos hábitos de consumo están a experimentar un cambio notable. Cada vez somos máis as persoas que nos preocupamos por facer compras máis responsables, razón pola que en conciencia buscamos produtos que nos ofrezcan
máis información sobre o que e sobre o como dos produtos que levamos ás nosas casas. O CRAEGA e o seu distintivo nos achegan un enorme valor engadido, fan dos produtos certificados que sexan estes máis atractivos e converten a nosa experiencia de compra nunha actitude de satisfactoria responsabilidade. Responsables por ir alén dun precio ou dunha acción de marketing, responsables por querer coñecer as implicacións sociais e tamén as ambientais de todo o proceso produtor. Consumo responsable, consumo sostible, no que o CRAEGA tivo moito que decir nestes 25 anos, tendo seguro que serán moitos anos máis de conversa coa terra e tamén co mar, con ese mar de Galicia en beneficio dos galegos e de todos os que acoden á nosa despensa. Co CRAEGA gañamos en seguridade polos altos estándares de calidade, gañamos en confianza, aquela que nos proporciona a diferenciación dos produtos da competencia saudáveis e nutritivos, e tamén gañamos en colectividade, como sentimento de pertenza á comunidade implicada nos procesos productivos e que garante o seu propio desenvolvemento socioeconómico e tamén ambiental. Motivos polos que todos os días debemos de celebrar as vosas achegas ao mercado e polo que hoxe estamos tan orgullosos de celebrar o voso 25 aniversario. Un cuarto de século na terra e case unha década no mar. A incursión dos produtos do mar foi un pouco máis tardía, pero estou convencida que, despois de ver os datos do presidente, tamén moi exitosa. Desde os primeiros registros, a venda dos produtos do mar con selo ecolóxico certificado multiplicou o seu resultado por 5, un crecemento do 450%, ata chegar, como nos decía Paco, hasta os 20 millóns de euros de facturación na actualidade. En 2021, a comercialización dos produtos ecolóxicos de orixe mariña pivotou en dous segmentos, a acuicultura e a recolleita de algas. Isto supuxo preto de 6,5 millóns de euros. A conserva dos produtos do mar alcanzaron os 14,5 millóns de euros. Unhas cifras nas que a produción vencellada ao mar xa representa, como nos recordaba Paco, preto do 20% dos resultados globais do CRAEGA. Pouco podemos engadir. Crecemento e dinámicas ascendentes que se están a lograr gracias ao impulso decidido por darlle máis pulo á produción e comercialización de orixe mariña. E por eso, ademais de transmitirlles hoxe os nosos parabéns, debo tamén agradecer a súa firma aposta pola certificación dos recursos do noso mar, para que a presencia do sector siga a medrar, siga a expandirse en novos mercados e o consumidor poida disfrutar dun alimento máis saludable e mellor informado. Neste camiño debemos seguir a traballar, sendo todos conscientes de que a orientación do consumo cara aos produtos ecolóxicos seguirá a crecer e serán cada día un pouquiño máis importantes nas dietas dese futuro saudable e sostible nos que xa estamos. Moitas felicidades, a seguir asumindo compromisos. Hoxe o presidente nos marcaba algún, el cumpliu. Nós, como administración, estou segura que tamén cumpliremos para seguir acreditando entre todos que Galicia seguirá sabendo amar. Moitas gracias. O pasado 15 de maio, Día Mundial do Mundo Rural, podías escoitar ou ler manifestos con peticións e propostas cheas de sentidiño. Algunhas delas xa se falou hoxe aquí. Dende medidas que atinxen a sanidade, educación, vivenda, transporte, telecomunicacións, como referentes a fiscalidade, protección da muller rural, atas que falaban de vertebración territorial ou mellora das infraestructuras. Sensibilidades todas elas que son o día a día de quen pasou pola Consellería de Medio Rural e hoxe en día é Conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Dona Ángeles Vázquez Mejuto. Buenos días a todos e a todas. Moitísimas gracias, presidente, por terme convidado. Crédeme que hoxe viña aquí de festa. Os meus compañeiros están empeñados en que dé datos e que traballe, e entón algo vou ter que facer, porque ademais vexo que tamén o presidente está hoxe moi serio, e entón non é o mesmo velo nun papel que noutro, así que imos falar un pouco de traballo. Presidente, parabéns. Autoridades, amigos e amigas, non poidestes elexir mellor lugar.
aquí estamos neste entorno que ademais é o propio de as miñas competencias: medio ambiente, territorio e vivenda. Medio ambiente, fantástica Carballeira; territorio, vemos ese mosaico donde tamén vemos piñeiros, castiñeiros, e tamén vemos horta; e vivenda, porque temos unha fantástica restauración, como moitas que se están a facer en Galicia, das cales temos que presumir. E se de algo debemos de presumir e do que eu estou orgullosa co actual presidente, que tamén o foi na miña época cando era conselleira de Medio Rural, é que as cousas tenas que facer o sector. En aquel entón, cando dicíamos hai que facer un plan estratégico porque nos temos que marcar hitos e ademais temos que conseguir ser os mellores, eu dicíalles: non vou ser eu quen meta a pata e desfacer vos o plan estratégico, eu simplemente o vou presentar e despois, se non saen os números, alguén lle teño que botar a culpa. Pero hoxe non teño que botarlle a culpa a ninguén, simplemente teño que darvos as gracias por facer de Galicia un país mellor e máis grande. Aquel reto que nos perseguíamos no ano 2018, que era chegar a esas 40.000 hectáreas, ao final, no día de hoxe, xa son, polo que vexo, 45.000. Polo tanto, a todos aqueles que conformastes e que fixestes ese plan estratégico, a todos aqueles que sodes os que traballades no día a día na nosa Galicia, gracias no nome do Goberno galego. Dito isto, é porque eu antes decía que era a mellor consellería, e sigue sendo a de Medio Rural, pero agora as competencias tenas un fantástico conselleiro. Seguides íntimamente ligados a min, non sodes capaces de despegarvos de min, e polo tanto agora teño que dicir que o mellor en Galicia é o medio ambiente e o territorio. Pero estades íntimamente ligados, porque que faríamos nós, que faría Galicia sin o agro, e sobre todo, que faría Galicia sin agricultura ecolóxica e sin craega? Cando presumimos de datos é porque alguén está facendo posible para que eso sexa así. E polo tanto, estamos nun momento crucial, ese momento donde hai que apostar tamén por vos, nun momento donde estamos poñendo en marcha a Lei do Clima de Galicia, e aí xogades un papel fundamental. E xogádelo porque os datos son alentadores, pero temos que ir hacia a excelencia, temos que ir hacia esa calidade que vos vides certificando dende hai 25 anos. Esa certificación que acredita que cuidades e mimades a terra, que cuidades e mimades o produto e, polo tanto, que cuidades e mimades a saúde das persoas, que é o máis grande que podemos ter. E esa saúde tamén está inmersa nesa calidade do aire e das nosas aulas. Dende o ano 1990 ata o de agora, as emisións de CO2, no caso de Galicia, disminuíron un 35,9%. Somos a terceira comunidade autónoma que máis disminuímos en emisións de CO2. E a min doime moito cando se di que a agricultura e a ganadería, e fíxate cantas emisións, pois hai que dicir que nos últimos anos no voso sector, no da ganadería e tamén no da agricultura, as emisións disminuíron en Galicia un 0,6%, fronte ao incremento que tivo o resto de España nun 9,1%. Por lo tanto, en Galicia sabemos facer ben as cousas, pero quen sabe facer ben as cousas sodes vos, os que estades aí, a pé de cañón. Os que nos toca nun momento determinado defender eses números, é moi doado porque hai alguén que leva un traballo de por medio. Por lo tanto, eu teño que apostar e apostamos dende o Goberno galego pola agricultura ecolóxica. E temos que facelo porque gracias a vos, a agricultura ecolóxica, incrementamos un 30% a biodiversidade. E gracias a vos, aí temos os polinizadores que tanta falta nos fan para seguir creando biodiversidade. Ese termo que moitas veces o poñemos aí como sostenibilidade porque está de moda, pero non é que estea de moda, é que é unha realidade. Por
Polo tanto, eu algo tería que pedir, aparte de vir un pouco de festa, e teño que pedirvos que vos sumedes a algo que creo que é primordial en Galicia, que é a Alianza Galega polo Clima. Temos que decir a España e tamén lle temos que decir a Europa que o facemos ben. E o xeito de facelo ben é que sexades partícipes de algo fundamental no cal xa están 30 sectores e non podíamos deixar de facervos o convite para que tamén formarades parte. Por lo tanto, parabéns a todos os que traballades no día a día, seguide así, e sen máis eu quero algo de festa e deixolle que traballen o resto, neste caso o presentador e tamén o conselleiro de Medio Rural, que é o voso conselleiro. Acaba de facelo tamén a conselleira, que case paso da presentación seguinte, non? Vou regalar un lema, por certo, presidente: crea Craega, crea calidade. Bonito, E así podeme volver a equivocar e non hai ningún problema. Pedíronme que o presentase como home da calidade, precisamente xa que da súa consellería dependen os produtos alimentarios como indicativo de calidade de Galicia. Ten a palabra o conselleiro de Medio Rural, don José González Vázquez, por favor. Moitas gracias e moi bo día a todos e a todas. Recoñezo que tiña algunha dúbida se o presentador me iba a facer referencia a algún aspecto profesional meu, que seguramente non este moi ligado pois o desenvolvemento da actividade política que eu teño relacionado, como non pode ser de outro xeito, coa agricultura, a gandeiría e tamén co ámbito forestal de Galicia. Retomando un pouco o que dixo Ángeles, a mí me gustaría tamén trasladar, e se farán públicas cando finalice a temporada de incendios, que as emisións dos incendios forestais, as emisións de CO2 que provocaron os incendios forestais deste ano superan con moitísimo todas as emisións que podemos falar da gandeiría de Galicia. E son precisamente as vosas vacas, os vosos animais, ao traballo que fai tamén a agricultura en ecolóxico que está impedindo que estea abandonado o territorio e que despois teñamos o problema dos incendios. Por lo tanto, tamén por eso deberíamos estar agradecidos de todo ese traballo que facedes. Hoxe, este 25 aniversario, eu non estuve no 20 aniversario, pero sí é claramente un indicativo de que o sector da agricultura, a gandeiría e tamén do mar no ámbito ecolóxico está totalmente consolidado en Galicia e as cifras así o acreditan. E ademais, e penso que é importante, cando se fala dun plan estratégico, cumplir ese plan estratégico. Ese 100 millóns que te puxo ou que vos puxo de reto o presidente se cumpriron cos 113 millóns de euros. Esas 40.000 hectáreas que decía tamén a conselleira tamén se cumpriu este ano, eso sí, con pouco de axuda das subvencións que puxemos o ano pasado, e o gran reto ahora é consolidar esa superficie, esas 45.000 hectáreas. Pero tamén da Consellería no Medio Rural o gran reto é seguir a incrementar a superficie agraria útil, traballar para cumprir o obxectivo que nos marca Europa dese 25% e evitar e revertir o abandono, que é o maior inimigo que ten o rural de Galicia. Por suposto, traballando coa agricultura, a gandeiría en ecolóxico e tamén coa convencional e cos instrumentos e ferramentas que o goberno galego pon a disposición de todos vós. As concentracións parcelarias que neste ano, entre o ano pasado e neste ano, vamos a decretar nas 4 provincias de Galicia 28 novas concentracións parcelarias, e tamén coas ferramentas dunha lei, a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que en pouco máis dun ano xa ten posto en marcha 22 aldeas modelo, e estamos traballando en 10 polígonos agrogandeiros. Sabe o Craega que eses instrumentos que tratan precisamente de revertir o abandono teñen que dar tamén un pulo, un impulso á agricultura e a gandeiría en ecolóxico en Galicia. Falamos tamén de que temos que ter esa ecoloxía, pero temos que ter tamén a sostibilidade da actividade. E a sostibilidade ten que ser na triple vertente: económica, social e medioambiental. E en Galicia, para que haxe esa sostibilidade económica, témolo que ligar a calidade. E como ben decía o presentador, somos unha referencia en calidade. Moitos dos produtos que están aquí están tamén ligados a outras denominacións de orixen e indicacións xeográficas protegidas, esas 36 que temos en Galicia e que acollen prácticamente todos os produtos que nos fan orgullosos
de ser galegos. E, polo tanto, aquí quero trasladar que tendes a vosa disposición a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, co seu director e todo o seu equipo, e a próxima posta en marcha xa definitiva, pois a tramitación parlamentaria da nova Lei de Calidade Alimentaria, que ten unha aposta importantísima pola agricultura e a gandería en ecolóxico. Eu remato xa. Parabéns, en primer lugar, a todos e cada un dos produtores en ecolóxico de Galicia que acadaron estes extraordinarios datos, e parabéns e moito agradecemento sobre todo ao presidente e a todo o persoal do Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica. Moitísimas gracias. E a continuación procederemos á entrega de galardóns como recoñecemento a 25 anos de traballo vencellados á agricultura ecolóxica. O procedimento é que vou dicir cada un dos nomeados, veremos un pequeno vídeo e logo subirá o nomeado e a persoa que lle vai facer a entrega do galardón. O primeiro é Jesús Quintá García, de Alibós, Galicia, vemos un pequeno vídeo. A partir do 95 puxos en contacto con nós Mouriño Cuba, moi interesado en que nos inscribíramos no CREGA, que comercializáramos castañas ecolóxicas, se podía ser, rexistrámonos, inscribimos un montón de produtores e dende ese ano, pois, nestes 25 anos levamos crecido continuamente, para chegar a facturar máis de 2 millóns de euros na actualidade. Para nós foi unha oportunidade, xa que facíamos o produto convencional e moitos dos nosos clientes estranxeiros estaban a demandar nas súas líneas de ecolóxico pois produto, e aproveitamos un pouco o nacemento do CREGA para que poder certificar este produto e poñelo en moitos países. Na actualidade seguimos, como digo, crecendo, esperamos seguir crecendo, e o que desexamos é que o CREGA que siga fortalecéndose, xa é unha das principales consellos de Galicia, e esperemos que siga así en moito tempo. Sí, ahora. Pois é un placer, despois de tantos anos, ver a un querido amigo e compañeiro de estudos que te vexo debatir na televisión hoxe. Jesús Quintás. Quintá. Chamei antes Quintás, ves? É o día de hoxe. Pois Jesús Quintás García vai facer a entrega a dona Ángeles Vázquez, Consellera de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. O segundo galardoado, Miguel Areán, de Miguel Areán e Hijos, Sociedade Limitada. Somos coñecidos pois por comercializar e transformar castañas, tanto en ecolóxico como en convencional, sendo pois a nosa empresa unha das máis da criatura. En ecolóxico faría de castañas, castaña congelada, castaña fresca e un puré. Como tíamos unha amistad con Moureño, con nós, como era a única empresa que había en Lugo, en castañas, animoume a facer a nave. Fixe esa primeira nave. E entón foi un programa, claro, chegou un momento que me dixo Miguel, tens que participar no Consello Ecolóxico. Dixo, bueno, pues, hai que participar, participas no Consello Ecolóxico. Levamos xa 25 anos traballando no CREGA, sabes? E cada día vai máis venta, hai máis futuro. O CREGA é unha das historias de éxito, sin lugar a dúbidas, no agro galego, que agora mesmo xa non só é agro, senón tamén que comprende outro tipo de producións, como son producións do mar, pero, dende logo, si miramos os datos, a evolución é superpositiva. O tempo deulle a razón aos que creíamos nese camiño. É unha historia de éxito que ojalá sirva de exemplo para outros sectores aquí en Galicia. Miguel Areán vai facer a entrega don José González, Conselleiro de Medio Rural. Terceiro galardoado, Jesús Boán Méndez, produtor de castaña.
Nós somos dos máis antigos, desde unha vez que houve un curso ali en Chantada. Entón, veche facer 20 tantos anos. Satisfacción personal moita, porque é un ben con que se contribuye á humanidade, obter unha trazabilidade da castaña, orientan e inspeccionan, bueno, as dúas cousas, entón eso é bo sin lugar a duda. Entón eso sempre de agradecer, merece a pena, pero ojalá houbera moita máis xente e ojalá houbera moito máis interés por parte das autoridades para promocionar este tipo de produtos, porque son bons, sin lugar a duda, excelentes, eu diría, sanos. Jesús Boal Méndez fai entrega dona Rosa Quintana, consellera do Mar. O seguinte galardoado, Antonio González Bernárdez, de Cooperativa Santa Mariña de Loureiro. Empezouse primeiro envasando leite, conseguiuse central leiteira, facemos o yogur con bífidos, faise requereixo e o kéfir, non? Kéfir que fomos os promotores en toda Galicia, non? Foise facendo con moito sacrificio, moita entrega, moita renuncia, e así se foi facendo todo. O Craega, pois eu penso que é positivo, porque se aumentaron empresas metidas aí, e todo o que sea loitar sempre que despois se conserve, pero bueno, gracias ás inspeccións que fan tamén, pois hai un control riguroso do produto, non? A parte xa interesalle ao mesmo produto e ao mesmo elaborador interesalle que sea un produto de calidad. Entonces, bueno, pois esa honradez de presentar un produto extraordinario para a salud. Nese sentido, eu dou unha máxima puntuación ao Craega, que sigan así. Antonio González Bernárdez, por favor, que fai entrega don José Tomé Roca, presidente da Deputación de Lugo. E por último, o último galardoado é José Luis Vaz Fernández, de Berín, Biocó. Xa levamos 25 anos e para min realmente foi un suspiro, foi unha experiencia ilusionante, apaixoante durante estes anos e parece que se me pasou moi asiña. Foi un honor meterme no método de produción ecolóxica, traballar co Craega e ver que xa temos unhos resultados interesantes despois de percorrer todo este proceso. Os produtos son singulares, evidentemente traballamos con razas antigas en perigo de extinción desta provincia, de pouco rendimento cárnico, pero con unhas cualidades organoléticas de súa carne realmente extraordinarias. O método de produción ecolóxica, digamos que é o paradigma, digamos que é unha ferramenta, un instrumento, é algo trascendente e importante cara ao futuro da humanidade. Don José Luis Vaz Fernández, que fai entrega don Pablo José Taboada, alcalde de Palas.